Esta mañá quedou constituída en Chantada a Mesa do Comercio Local. O Concello estará representado por 4 membros da corporación: o alcalde Manuel Varela, Pamela Fernández, concelleira de Comercio, e Cándida Carnero, concelleira de Participación Cidadá. Na Mesa de Comercio tamén hai un representante da Cámara de Comercio, que neste caso é Gonzalo de Azcárraga Salvadores, un da Asociación de Empresarios, Juan Carlos Vázquez López, a secretaria do Concello e un representante da Delegación Territorial de Lugo. Acabamos de constituir a Mesa de Comercio, que é algo que teñen que facer todos os concellos que non teñan asociación de empresarios e comerciantes, ou incluso aqueles concellos que teñan 20 ou máis comercios que por decreto, digamos, da Xunta teñen que ter establecida a Mesa de Comercio e como mínimo reunirse unha vez ao ano. Nos acabamos de constituir. Era preceptivo tamén, por exemplo, que a Mesa de Comercio dera informe favorable a exposición que fan os comerciantes o día 10 ou 11 coincidindo ca Feira do Viño de Chantada. Acabamos de tela, pois fai 15-20 minutos, e que, bueno, pues, estamos cumplindo esa lei, según nos dicía o representante da Xunta. Hai moitos concellos onde está sin constituir, pero, bueno, nos acabamos de facer como decía. E a partir de agora, pues, insisto, hai que ter como mínimo unha reunión ao ano, pero pues, pódense ter todas as reunións extraordinarias que se queiran, sempre que haxa motivos para pues, tomar decisións ou facer informes ou todo o que sea apoiar ao comercio, neste caso na vila de Chantada, bueno, pues vai a ser pouco e todo será necesario, non? Deste xeito, o Concello chantadino cumpre cos requisitos exixidos pola Lei de Comercio establecida no mes de decembro pola Xunta de Galicia, que ten como obxecto establecer un marco xurídico para o desenvolvemento da actividade comercial en Galicia, coa finalidade de fomentar, ordenar administrativamente e mellorar a actividade no sector.